saudar a xente que vai compoñer este acto, coa izada de bandeiras, etc. Esperemos que o fagamos ben e que todos pasemos un día estupendo, recordando que fai 75 anos outros homes tamén o pasaron. Iban desta asociación desenrolou o programa dos actos a levar a cabo no día de hoxe. Tratouse de dar significado destacado á nación onde foi fundada a sociedade. E nada mellor que lembrar aos nosos antergos cando nas festas, nos actos da escola e do club recreativo izaban as bandeiras que hoxe imos izar aquí. En este acto contamos coa participación dunhas persoas moi significadas polo seu esforzo e entrega no desenrodo da cultura galega. Estamos a falar do señor Neira Vilas e do señor Monterroso de Vicente. Cando souperon da nosa celebración, uníronse a ela aportando coa súa presencia unha dimensión a este acto que nós agradecemos e lembraremos sempre. Tamén entre nós se encontra un veciño do pobo que foi alumno da escola e que hoxe reside en Cuba. E ademais a quen temos que dar as gracias pola súa colaboración, xa que gracias a él temos a bandeira cubana que nos acompaña. Este veciño é José Prego. Queremos resaltar de forma especial a presencia da dona do señor Neira Vilas, doña Nisía Miranda. Ca súa participación neste acto nos sentimos moito máis cerca do país que foi a segunda patria e en moitos casos a primeira das nosas xentes, e onde foi fundada a sociedade. Imos proceder ao izado das tres bandeiras, a española, a galega e a cubana, pero antes pedimos ao señor Neira Vilas e a súa dona que teñan ao ben dirixir unhas verbas para todos os presentes. El é bo conocedor dos homes da parroquia, pois no seu libro Galegos no Golfo de México fala deles, contando cousas que se non foran contadas por el non se coñecería a importancia da laboura dos homes de Camouzo nos mares do Caribe. Moitas gracias a todos eles por desta asociación desenrolou o programa dos actos a levar a cabo no día de hoxe. Tratouse de dar significado destacado á nación onde foi fundada a sociedade. E nada mellor que lembrar aos nosos antergos cando nas festas, nos actos da escola e do club recreativo izaban as bandeiras que hoxe imos izar aquí. En este acto contamos coa participación dunhas persoas moi significadas polo seu esforzo e entrega no desenrodo da cultura galega. Estamos a falar do señor Neira Vilas e do señor Monterroso de Vicente. Cando souperon da nosa celebración, uníronse a ela aportando coa súa presencia unha dimensión a este acto que nós agradecemos e lembraremos sempre. Tamén entre nós se encontra un veciño do pobo que foi alumno da escola e que hoxe reside en Cuba. E ademais a quen temos que dar as gracias pola súa colaboración, xa que gracias a él temos a bandeira cubana que nos acompaña. Este veciño é José Prego. Queremos resaltar de forma especial a presencia da dona do señor Neira Vilas, doña Nisía Miranda. Ca súa participación neste acto nos sentimos moito máis cerca do país que foi a segunda patria e en moitos casos a primeira das nosas xentes, e onde foi fundada a sociedade. Imos proceder ao izado das tres bandeiras, a española, a galega e a cubana, pero antes pedimos ao señor Neira Vilas e a súa dona que teñan ao ben dirixir unhas verbas para todos os presentes. El é bo conocedor dos homes da parroquia, pois no seu libro Galegos no Golfo de México fala deles, contando cousas que se non foran contadas por el non se coñecería a importancia da laboura dos homes de Camouzo nos mares do Caribe. Moitas gracias a todos eles por emocionante atoparme aquí. Debo decir que dende que se publicou o libro Galegos no Golfo de México, tive sempre gana de dar unha volta por estes lugares dende Pontedeu, Meares, Limodre, Camouzo, e incluso con nomes, con topónimos máis modestos como Malata, Curmá. Coñezo todos estes lugares, pero de pura referencia daqueles homes exemplares
un dos cales atopas aquí con nós, que xa mencionou a compañeira, que é Pepe Prego. Temos estado con eles, a Nisha e eu. Eu escribín o libro, entrevisteime con todos eles, as máis deles xa non existen, xa morreron, isto foi hai uns 9-10 anos. E a Nisha foi comigo casa por casa, fotografiando. Estas fotografías que aparecen no libro son tomadas por a Nisha nos hogares destes homes. Eu quería decir algo especial, e era isto, que tense dito que os emigrantes iban a facer a América, a facerse ricos, a vender kilos de 700 gramos e botarlle ao boviño para facer cartos e todo eso. Houve algúns deses tamén. Pero o certo é que estes homes, estes mariñeiros, que ás veces, moitos deles ni siquiera tiñan trato co mar aquí, senón que eran labregos, e que fixeronse mariñeiros en Cuba, asentaron ali e iban arriscando a súa vida en embarcacións fai 50, 60, 70 anos, e máis acá tamén, en embarcacións moi endebles, nun mar moi difícil que é o Golfo de México. Pepe Prego coñeceo ben. E aqueles homes emigraban con 12, 13, 14, 15 anos, moi noviños. Aqueles homes mantiveron hasta o final das súas vidas a unha lembranza entrañable do seu lugar de orixe e mantiñan, o que era tamén moi entrañable para nós, a pureza do idioma galego. Falaban un galego delicioso e incluso cando xa os barcos, e Pepe testigo, comenzaron a ter radiofonía e andaban en diferentes zonas do Golfo pescando, comunicábanse entre eles en galego. E a lingua galega iba ao longo e ao ancho do Golfo a través da comunicación destes homens. Pero o que iba é que falar dos galegos no Golfo de México, é dicir, dos emigrantes mariñeiros desta amplia comarca, é como a facer un corte na historia dos últimos 50, 60 anos de Cuba. E non foron precisamente os que ian a facer a América. Foron uns homes que se incorporaron rapidamente nas loitas sindicais, nos partidos progresistas, que participaban, que formaron parte inmediatamente, se insertaron co povo cubano, formaban parte dela e tiñan as súas familias, e sufriron cadea por participar na defensa solidaria entre eles, por enriba de toda a diferencia política, mantían unha solidaridade excepcional. É dicir, de certa maneira, ademais de dar testemunha da vida deses homes, desa comunidade, que as máis deles ian dar a un lugar que se chama Peixiño, que era en Casablanca, na banda oposta da Bahía da Habana, aparte de todo eso, pois, como digo ali, estes homes participaban, como dixen, en toda a loita, e non foron a facer a América. Foron realmente a instalarse, a tomar parte na vida cubana, e dunha maneira honrada, dunha maneira exemplar, están presentes nas loitas, e nas protestas, e na solidaridade entre eles, realmente como xente do mellor, máis progresista e máis solidario que podía toparse en Cuba. Integraban ese povo e así fixeron as súas familias, os seus fillos, os seus netos, siguen ese exemplo de aqueles homes desta comarca. Por iso digo que para min, para a Nisha tamén, que conoceu eses homes, que os fotografiou, que estivo con eles, que seguiron sendo nosos amigos, é moi entrañable estar neste acto, nesta escola que restauraste e convertiste nun centro cultural, porque hai que ver entre o 1904 e o 1928-29 cantas escolas se fixeron en Galicia dende Cuba, cantas esforzos, cantas festas e todo isto para xuntar cartos, para facer estas escolas. Hai que decir só un dato: en Santa Valla, en Lugo, xa se propoñía o ano 1904 que se ensinara gramática galega. En todo o Concello de Viveiro, o ano 1919, nun censo que hai para o servicio militar, non había un só mozo analfabeto. Eso non ocurría posiblemente en ningún municipio de toda Europa. E iso era gracias á cantidade grandísima, as dúcias de escolas feitas polos emigrantes que funcionaban ali. Todo isto, digamos, algo emocional, e é que naquelas escolas
existían a bandeira española, a bandeira galega e a bandeira cubana. E unha vez a semana, na maioría deles, os nenos galegos, os nenos destas escolas, cantaban o himno cubano. E nada máis, decirvos somente que Anisha e eu estamos moi contentos por estar aquí convosco e por participar neste acto onde se unen a lembranza de Cuba, dos emigrantes de Cuba e fundamentalmente dos galegos pescadores que proceden desta comarca. Moitas gracias. Vamos a proceder ao izado de bandeiras. Entonces, porque é invitada, que nadie se enfade, a continuación izaremos a española e a galega. Eu teño o honor. Non, os dous. Non. Pois non hai pelea, o facedes os dous. Vamos a poner a bandera cubana, que vamos a hacer unha Galicia nova. O bisabuelo foi fundador. Viva o rei, viva a reina. Luis Ramo de Flores. Viva España. Viva Galicia. Viva España. Viva también la reina doña Sofía. Viva Juan Carlos I. ¿Os disteis cuenta de la parte de arriba? No, esa no tiene parte, es la gallega. Ah, no tiene parte. Viva Risa, viva. Viva marido. Viva trabajo. A galega vai na izar unha destas rapaciñas que está vestida co traxe típico da nosa terra. Viva. Laurita. Sube la relleno. Ahora vamos a cantar o himno galego dirigido por unha...
os contemplo orgullosa. No temáis unha muerte gloriosa, que morir por la patria es vivir, en cadenas vivir es vivir, en ofrenda y oprobio sumido, del clarín escuchar el sonido, a las armas valientes correr. Bueno, Carmen. Soy Manu Bueno, ¿dónde está el fotógrafo oficial? Porque estos no son los oficiales, ¿eh? Cabemos, non agachamos. Cabemos agachamos. Saca otra. Javi, te digo una cosa. Laurita, que te vas a salir con la cara topa. Por supuesto, nace, por ejemplo, la reforma, es siempre nostalgia, volver de camutar, visitar a la familia, ver un pueblo de innovación. Sí, Javi. Bueno, pues Javi, para allá. Espera, ahora tienes que apuntar. Claro. Pues entonces también bueno, que no tengo allí. Ya se las Aquí xa sin micrófono é máis simple. Ahora, a última promoción de nenos da escola, o futuro de Redes, vai facer a ofrenda floral aquí, presidida polo compañeiro Neira, e a representación dos profesores de Redes, como temos aquí, e como veredes unha boa representación, vai a leer unha cousiña que fixemos aquí, como poidemos, a directiva da sociedade. Estimados veciños e veciñas, estamos aquí reunidos co fin de conmemorar a fundación da Agrupación Instructiva de Camouco, honrando a memoria daqueles que nos legaron esta institución modelo. Tiña que chegar o día no que mostrásemos públicamente o noso agradecemento e ese día é hoxe. O 23 de outubro de 1911 tivo lugar na Habana, Cuba, a fundación da nosa sociedade. Desde entón, transcorreron 78 anos e varias xeracións de xoves da parroquia foron usufrutuarios do esforzo que un grupo de migrantes materializou a partir dun labor colectivo, realizando unha obra que o tempo e os avatares da vida foron conformando e perpetuando no seo desta gran familia que formamos todos os que amamos esta terra de Camouco. Aquí, e noutros lugares alonxados, onde repousan os restos dos que fundaron, conservaron e engrandeceron a nosa sociedade,
Os que lembramos con agarimo dos vínculos familiares ou polo entrañable lazo da amistade, queremos facerlles chegar o noso emocionado recordo que como unha alborada de forza incontenible cruzará entre os piñeiros e as ondas do mar facendo eco na terra que os cobixa, do sentimento noble das xentes de Camouco que non esquecen os que souberon adiantarse a súa época, os que venceron a incultura, os que fixeron camiño ao andar. Tamén o noso recordo para os profesores e alumnos falecidos e para todos os que dun xeito ou doutro colaboraron coa sociedade. Por último, solicitar a todos os presentes un minuto de silencio na súa memoria e que o latexar da vida transportado polo vento sexa a mensaxe que xuntos enviemos a todos os recuchos do mundo, en honra dos homes do ben que hoxe lembramos. Gracias a todos. Para todo este acto. Depositar os carabeles encima desa pedra que tanto sabes. E a continuación, a festa continúa. Pero Padre Nuestro con el alma de todos. Vamos a ver. Ahí abajo la pusiste, pues para que no se rompa. En Cuba. Presente. Pescadores y comerciantes, presentes. Está ido por una cubana, ¿no?